Bueno, boa tarde. Chámome Roberto e vou vos acompañar na visita ao Roteiro Castelao, vale? É a primeira vez que traballo con tanta tecnoloxía. Eu son de a puro pulmón e ao mellor vou berrar demais porque estou acostumbrado a facelo a pleno pulmón con grupos de segundo da ESO, vale? Entonces, se consigo que me fagan caso eses, con vos creo que tamén vou ser capaz. No Roteiro Castelao vamos a falar, evidentemente, da figura de Castelao en Pontevedra, pero aproveitando que o roteiro transcurre por Pontevedra, vamos a intentar tamén un pouquiño falar da historia da cidade, vale? Empezamos aquí na Plaza de San Xosé porque o edificio que temos detrás é o Café Moderno. O Café Moderno é unha institución que fixo un indiano, que quere decir este palabra, todos sabedes, un inmigrante que fixo diñeiro en América e chegado de novo a Pontevedra invertiu en facer este edificio que era o punto de encontro entre os viaxantes que chegaban a Pontevedra no tren, que naquela época a estación de tren estaba na Plaza de Galicia, e a cidade que empezaría na Rúa da Oliva. Como normalmente é feito para escolares, xa vos prometo agora que non vos vou a dar nin datas, nin nomes, nin estilos arquitectónicos. Algo básico para que non se desenganchen na segunda parada, vale? Pero aquí si teño que dar o estilo arquitectónico do Café Moderno, que é modernista, porque viña da América, era o estilo que gustaba naquela época en América. Tivemos a sorte que o comprou a Fundación Caixa Galicia e non se convertiu nunha tienda de teléfonos móviles como outros edificios históricos da cidade. O Café Moderno é un dos varios cafés tertulia que había na cidade. E que era unha tertulia? Unha tertulia era unha maneira razonable de arranxar os problemas culturais e políticos antes de que houbera Twitter e Facebook. Xa había vida intelixente antes das redes sociales, a xente xa discutía, pero discutía dunha maneira razonable, arredor dunha mesa tomando café. Por iso temos aquí o grupo escultórico da tertulia, no que está Castelao, ao seu lado, como é lóxico, Alexandre Bóveda, Valentín Paz Andrade, Ramón Cabanillas, que é o que está onda Xacobe, e o violinista Manuel Quiroga. Manuel Quiroga é un dos violinistas europeos máis importante da época, de feito foi o europeo máis xoven en aprobar o examen de acceso ao Conservatorio de París e hoxe en día dá nombre ao Conservatorio Profesional de Música de Pontevedra. O que está de pé é Carlos Casares. Carlos Casares non é da época, todos, a maioría de vós recordádelo no Café Moderno presentando libros, vale? Pero cando se estaba facendo o grupo escultórico faleceu e entonces puxérono escuitando a tertulia dende afora como quen está mirando a partida, co da fora da tabaco e non interfire na tertulia, vale? Bueno, unha pregunta que lle fago sempre aos escolares é se sabedes quen é Laxeiro. Vos todos sí, pero aí patinan, a maioría, algún deles dixe, sí, a rúa Pintor Laxeiro. Entonces, un dos pintores máis importantes do século XX en Galiza e que ten unha obra no Café Moderno. O Café Moderno ten unha obra de Laxeiro que é a fonte da vida. E din as malas linguas que Laxeiro fixo esa obra para pagar as copas de coñai e os cafés que debía no bar, vale? Como todos os artistas, como a maioría, nos seus primeiros anos pasou problemas económicos e Laxeiro fixo esa obra para pagar esas débedas. Cando se acometeu a restauración do Café Moderno, Caixa Galicia tuvo a boa idea e o diñeiro, que tamén axuda ás veces, para contratar a Álvaro de Siza, arquitecto portugués para min dos millores restauradores do século XX, que foi moi respetuoso co edificio. Todo o que pudo manter como estaba no seu estado original fixo. Os balcóns, as galerías, as carpinterías, a balaustrada interior das escaleiras, todo eso deixouno como estaba no seu estado original. E chamou a Laxeiro para refacer a fonte da vida. A fonte da vida original está no baixo, detrás das escaleiras. E cando chegou Laxeiro dixo, non vale a pena arranxalo, está moi desfeito, vou a facer unha copia na primeira planta. Fixo e cando baixou doulle pena e arranxou a da baixo tamén. Entonces hoxe Caixa Galicia ten dúas fontes da vida de Laxeiro por o precio dos cafés, non lle saliu mal a operación, vale? E por que conto sempre isto en Pontevedra? Porque Pontevedra evidentemente ten bares, pero ten unha cousa para mí moito máis importante, que é unha fábrica de laxeiros. Ten a Facultade de Belas Artes, vale? E hoxe en día, cando imos facendo o roteiro, podemos ver a algún alumno de Belas Artes co cadro debaixo do brazo que ao mellor non dá pagado o café. Entonces podenos salir a conta convidalo a un café polo que poida pasar, vale? Vamos a seguir co roteiro, se en algún momento non entendedes algo, preguntádesme.
e se sei contesto, e se non apunto para contestarlo no de Terraruta, vale? Que lle pasa no pé? No pé, por que lle pasa? Porque aí poñen o pé os nenos que lle suben ao colo todos os días. Vale, non, é desgaste natural, non é? Non é algo que quixera facer o escultor, é por subirse os nenos encima del. Bueno, seguimos, veña. Estamos diante do número 8 da Rúa da Oliva. No número 8, no primeiro piso, foi a última casa que tivo Castelao cando viviu en Pontevedra. Viviu en varias zonas da cidade e no ano 1936 vivía aquí. Cando vivía aquí era diputado no Parlamento Español. E xa supoñedes que ser diputado naquela época non era como hoxe. Hoxe un diputado pode coller a mañán o avión en Vigo, ir a votar ao Parlamento e volver para cenar. E se non ten moita gana de traballar, dalle ao televoto directamente e xa o ten arreglado. Pero naquela época os viaxes eran difíciles e o que facía o Parlamento era xuntar moitas sesións e despois darlle tempo libre aos diputados. Ademais, no 36, ele era o diputado que defendía o Estatuto de Autonomía diante do Parlamento Español. Estábase debatindo o Estatuto de Autonomía de Galicia e ele era o encargado de presentalo. Polo tanto, supúñase que iba a ser un período de sesións moi amplio que iba a tardar en volver a Pontevedra. Polo tanto, levou consigo a súa muller, a dona Virxinia. Estalou a Guerra Civil e nunca máis pudo volver a Pontevedra. E todo o material que había aquí no piso da Rúa da Oliva foi incautado polos militares e pouco a pouco foi recuperado polo Museo de Pontevedra. Logo na Sala Castelao do Museo veremos algún dese material, vale? Ademais, cando vivían aquí, sucedeu algo que marcou moito a familia, que foi a perda do seu único fillo. Castelao e dona Virxinia tiveron un fillo, Alfonsiño, que morreu de neno dunha enfermedade pulmonar, de tuberculosis, e foi algo que os marcou moito e que fixo que, por exemplo, dona Virxinia tivera moitas depresións pola perda deste neno e por non poder ter outro fillo. De feito, algunha das viaxes que hoxe falamos de Castelao como viaxes de estudios, por exemplo, a que fixo a Bretaña francesa para facer o estudio dos cruceiros da Bretaña francesa, do que saliu o libro As cruces de pedra na Bretaña, foi evidentemente unha viaxe de estudios con unha beca da Diputación, pero foi plantexada tamén para sacar a dona Virxinia de Pontevedra e que se esquecera deste ambiente pesado que os recordaba a perda do neno en todo momento, vale? Ademais, neste edificio, fai poucos anos, creo que fai 12 anos, atopouse algo que o Museo de Pontevedra levaba moitos anos buscando, que era os orixinais do álbum Nós, vale? Cando iban a arranxar o edificio no fallado, un obrero, antes de desescombrar, abriu unha caixa e dentro desa caixa atopou os orixinais do álbum Nós. Achádego importante polo que o Museo de Pontevedra pagou unha cantidade importante. Por cantidade importante quere dicir 750.000 euros. Vale, hasta aquí é como lle conto aos alumnos a historia e digolle sempre, tende cuidado cando limpiades o fallado da casa, mirade ben o que tirades, non vai a ser que atopedes algo desta magnitude. Pero vos que xa tendes edade podo vos facer algunha reflexión máis. Que curioso que o álbum Nós aparecera nese ano cando xa habían caducado os dereitos de autor. Todos vos sabedes que a obra de Castelao, todo o que non estaba en mans externas, dona Virxinia cedeulle ao Museo de Pontevedra toda a súa obra. Entón, mentes hubo dereitos de autor, esa obra sería propiedade do Museo de Pontevedra. No momento que caducaron os dereitos de autor, pudose vender. E, ademais, resulta que apareceu a primeira vez na historia que había un diputado responsable de cultura e responsable do museo que iba a pagar todo o necesario para que eso volvera ao museo, vale? A reflexión que vos acabo de facer, evidentemente, cos alumnos non a fago, pero vos xa tendes unha idea para pensar pola vosa conta de por que apareceu cando apareceu. Vale, pero cando limpiades o fallado, tende cuidado co que tirades, vale? Bueno, pregunta, ¿dónde estamos agora? Todos sabes, no, ¿Dónde estamos agora? Na ferrería, pois non. Aquí hai 4 cousas xuntas, ferrería
Estrela, Paseo de Odriozola e Praza de Ourense. Evidentemente, para calquer pontevedrés, Praza da Ferrería, vale? Primeiro vamos a empezar polo nome, Praza da Ferrería, por que se chama así? Non só Pontevedra, senón a maioría das cidades na Idade Media estaban organizadas arredor dos gremios. Un gremio é un grupo de persoas que traballan na mesma actividade, vive e traballa na mesma praza ou rúa e moitas veces ten hasta as súas propias leixes, vale? Na ferrería traballaban os ferreiros, pero hai Praza da Leña, Praza da Herba, Praza da Verdura, Rúa do Peixe Fritido, Rúa da Pichelería, cada unha delas cunha actividade económica distinta, vale? E hai un refrán en Pontevedra que di Pontevedra é boa vila e dá de beber a quen pasa na fonte da ferrería. Donde está a fonte da ferrería? Ese é a da Estrela. Ese é a da ferrería, pero non está na ferrería. Pero estuvo aquí no medio da praza hasta os anos 1930. E foi un proxecto de Castelao o que gañou o concurso para trasladar a fonte e para dar a unidade a todo o espacio. Que é o que nos dá unidade a todos estes espacios? As camelias. Vale, el tamén tuvo a idea de plantar os camelios para darlle unidade a todo isto. Vale? Ademais, esta praza foi a culpable de que Castelao viñara a traballar para Pontevedra. Sabedes que el estudiou medicina por respeto a seu pai, decía el, e non exerceu, digo eu, por medo aos pacientes. E o seu primeiro traballo foi no convento de San Francisco. E dire de vos, traballou de monxe? Non. O convento de San Francisco deixou de ser convento na desamortización de Mendizábal e logo convertiuse nun edificio que durante moitos anos nos daba moito medo aos adultos. E por que digo isto? Porque era a sede da Delegación de Hacienda. Aí era onde nos facían a declaración da renta. E Castelao chegou a Pontevedra como contable da Delegación de Facenda. A parte desto, foi mestre de dibuixo no instituto, político, escritor, dibuixante, cantaba na coral polifónica, estaba metido en toda a actividade cultural, social e política da cidade, vale? A Pontevedra da Idade Media era unha cidade amurallada. Para que serviría a muralla? Exactamente para iso, para protexerse. Na Idade Media, pero na Idade Moderna cambiou de función. Pasou a ter unha función económica, e explícome. Os concellos dende sempre tiveron unha premisa que foi cobrar impostos e os ciudadanos tiveron outra que foi intentar non pagalos. E as cidades con muralla buscaron unha maneira moi sinxela de cobrar os impostos. Cidade pechada, 9 portas de entrada, o que facíamos era poñer un cobrador en cada porta e calquera persoa que quería meter mercancía na cidade tiña que pagar un imposto na porta que se chamaba portazgo. Todos os días do ano, menos 2, que o rei concedeu a Pontevedra un foro para facer unha feira franca. Feira franca hoxe en día, cando os de Pontevedra nos vestimos raro e salimos a comer churrasco á rúa. Pero naquela época era a feira máis importante do ano porque era a feira na que non se pagaban impostos, vale? E é lógico, se ti tes leitugas e tes que vendelas, vendeslas antes de que se che pudran. Pero se ti és un artesán que faz arados, esperas a feira franca para evitar eses impostos, vale? Os que coñecedes Pontevedra e coñecedes as festas da feira franca, sabedes que aí se fai unha porta de lona, que é a porta de Trabancas. Na zona de Santa Clara fais outra porta que é a porta do viño e ao lado do concello faise unha que lle poñe unha barca diante que se chama Porta da Vila ou Porta do Peixe. Sabedes cal é esa porta? Esa que temos aí no convento de San Francisco. Os que estades atrás non o vedes, pero ao que pasades vadelo a ver, vades a ver que a porta sobresaile do muro. É como se estuvera pegada, é que exactamente está pegada, vale? Esa porta estaba ao lado do concello e cando iban a tirar o arquitecto Sesneros pensou, e pensou ben, que mellor maneira de resgardar esta porta que a pegala nun edificio. E hoxe en día é a peza máis grande que temos da muralla, vale? Funciona moi ben e a min dame moito xogo porque outro roteiro que fago por Pontevedra cos pequeniños que os bolechas van de excursión por Pontevedra, subo cos pequerrechiños as escaleiras e metos debaixo do arco para que se dean conta da magnitude da muralla e para outra cousa, para cando chegan a casa a hora de xantar lle digan a seus pais: papi, estuven debaixo da muralla, e o pai lle dixa que mentireira era o guía que non se entera, vale? Porque o 90% da xente de Pontevedra non sabe que son a porta da muralla. E xa antes de rematar nesta parada, Praza da Estrela. Alguén me sabería decir por que se chama así? Porque ten unha fonte cunha estrela. É lógico, pero non.
ten unha razón anterior moi simpática, vale? O edificio pequeniño que está ao lado do Carabela era o antigo correo da cidade de Pontevedra. Correo nunha época na que os señores que repartían o correo se chamaban carteiros, pero non tiñan nin coches nin motos amarillos. O correo repartíase andando e a paquetería, o coche sería Correo Express, repartíanse en carros de cabalos. E había un carro tirado por unha mula, que a mula se chamaba Estrela. E pasou anos atada na Praza da Estrela, e supoño que os pontevedrenses irían a facerlle monadas á mula, vale? Convertiuse en parte da historia, e cando se refixo a praza, fixeron a Fonte da Estrela sin saber moi ben de onde viña. Vámoslo a ver máis veces ao longo do roteiro, vale? A historia dunha cidade non ten que ser certa, pero se é mentira ten que cumplir dúas cousas, que a mentira non molesta a ninguén e que se repita miles de veces. Se pasa eso, a Praza da Estrela esquéncese da mula e fai a Fonte da Estrela, vale? Veña, seguimos. O deirado ven que se o terreo que hai no rural alrededor das casas son as eiras, na cidade as plazas eran os eirados. E da leña porque aquí se vendía leña, pero non pensedes na Idade Media, vale? O último mercado que temos datado nesta plaza de leña é do ano 1960. Cando nosos avós eran nenos aínda se vendía leña aquí, porque a maioría das casas non tiñan luz eléctrica e gas e era necesario para cociñar e para quentar a casa, vale? Ademais, nesta praza temos os orixes do Museo de Pontevedra. O Museo de Pontevedra foi unha idea que tuveron un grupo de profes que daban clase no instituto, no que naquela época era o masculino, o Valle Inclán, no que estaban Castelao, Sobrino Buigas, Osorio Tafal, Losada Dieguez, e decidiron facer un espacio para cuidar e guardar o patrimonio da provincia de Pontevedra. O de cuidar e guardar a veces non se entende moi ben, vale? Porque a veces podemos cometer o error de decir estes aborígenes non saben cuidar o patrimonio, entonces vamos a leválo para o museo que xa o cuidamos nós. Isto en Pontevedra non pasou moito, pero tendes que pensar que as millores pezas de arte antigo grego ou exipcio están no Louvre ou no British, vale? Aquí pasou un pouquiño deso, pero duroulle pouco de acaparar. Vale, empezaron, a primeira acción que fixeron foi oporse a que se derrubaran as ruínas de Santo Domingo. O Concello quería tiralas e os mestres dixeron que non era necesario. E empezaron a guardar pezas no museo, nas ruínas, vale? Se ides a Indouxalí, vedes sarcófagos, vendes esculturas, pero logo se quedaron sin espacio. E buscaron edificios vacíos. Empezaron por este de aquí, o edificio Sarmiento, o Colexio dos Xesuítas. Unha casa privada, o Pazo Cornide, terceiro edificio do museo, cuarto, quinto, e nós logo iremos ao sexto edificio do museo, o edificio Castelao. E non chega, vale? Fai pouco decíase que o museo teña a idea de facer un edificio novo en Santa Clara e parece que a nova tendencia é facer unha nave intelixente no polígono Barromeis para guardar muitísimo material que está desperdigado por media provincia en naves, vale? Pero hai muitísimo material que expor que non hai espacio, vale? Aquela xente nos primeiros anos empezou a traer pezas para o museo como un altar romano que atoparon na estrada cerca de onde vivía dona Virxinia ou ese cruceiro que tendes aí. Hoxe a luz non acompaña, pero se vos pregunto se ese cruceiro é moi antigo, que me diríades? Vexo vos cara de dúbidas e alégrome, porque é antigo a cachos, vale? As escaleiras son modernas, anos 1930, o que é da Idade Media o varal, desde o cubo ao capitel que hai antes do Cristo, é da Idade Media e foi atopado por Castelao en Caldas de Reis. E a cruz, o Cristo, perdonade a expresión, é un auténtico Cristo e marfeu con susto. Hoxe non se ve, pero se vedes polo día, fixadrevos nos pés, vese que lle faltan os pés e vese o material, vese que é de cemento e que por debaixo hai unha varilla de ferro. O delito contra o patrimonio donde os haxa, vale? Se intentamos poñer hoxe unha cruz de cemento no medio da zona bella, o normal é que patrimonio, a cárcel non sei se nos mandaría, pero o xuicio tiñamos seguro. Vale, pero naquela época colou. E por que colou? Porque Pontevedra é unha cidade católica.
e a nadie lle molestou unha cruz católica. Que hubiera pasado se hubieran posto unha media luna árabe ou unha estrela xudea? 10 minutos. Entón, volvemos á reflexión de antes. A historia dunha cidade non ten que ser certa, pero se é mentira, ten que non molestar a ninguén e repetirse miles de veces. Hoxe en día, ese cruceiro é a peza turística máis vendida da cidade de Pontevedra. E sabedes cal é a segunda peza? O arco, que tamén é mentira. Porque que vos dixen, hasta os anos 1930 os edificios non tiñan nada que ver un co outro. Este arco fíxose a finais da década dos 30, de feito, un dos primeiros roteiros que fixen na miña vida, xa choveu, foi co Instituto de Monteporreiro. E viña un profe que me confesou que o seu avó había sido o canteiro que fixera o arco. Se sabemos o nome do canteiro, moi medieval non é, vale? Porque do único canteiro que vos sabedes o nome do mestre Mateo, verdad? Dos da Idade Media, vale? Pois deste se non sabemos o nome, moi medieval non é. Pero hoxe en día, asegúrovos, e se non, poñedevos aquí un día do mes de agosto pola mañán e mirade cales son as fotos que se sacan os turistas en Pontevedra, vale? Unha cousa, cando fago o roteiro dos bolechas, ao chegar aquí teño que ter moito cuidado cando lle pregunto aos nenos que é un cruceiro, porque non sabedes cal é a resposta. Un viaje en barco. Vamos. Idevos achegando que a soledade do guía existe, Bueno, igrexa de San Bartolomeu o Novo. Non quere dicir que o santo sea novo, quere dicir que hubo un San Bartolomeu Vello, a primeira parroquia que tivo a cidade. Foi unha igrexa románica que ardeu, sufriu un incendio, ardeu, desapareceu, e no solar onde estaba a igrexa románica fixose un edificio que hoxe todos coñecedes, que é Teatro Principal Liceo Casinos. Se pensades na forma do solar, vedes que ten forma de igrexa, vale? Cando ardeu aquela trouxose para aquí porque esta estaba vacía. Era a igrexa dos xesuítas na cidade de Pontevedra, vale? Pontevedra tivo 4 conventos, que eran Santo Domingo, onde estaban os dominicos, San Francisco, os franciscanos, aquí os xesuítas, e en Santa Clara as Clarisas, que foron as últimas en marchar. E os xesuítas, para min, pasan por ser a orden religiosa máis rara da Igrexa Católica. E por que digo rara? Porque son os únicos monxes que non aceptan órdenes nin do Papa nin de ningún rei, vale? O do rei nin tan mal, pero o do Papa cruje un poquito que un religioso non aceptara órdenes do Papa, vale? E hubo un momento histórico no que hubo unha discusión teolóxica no que os xesuítas defendían unha cousa e o Papa e o rei de España e Portugal outra. E cos escolares cóstame máis, pero vos que sodes personas moi duchas en teoloxía, idesme a contestar enseguida a miña pregunta. Discutían sobre se os indígenas americanos tiñan alma ou non. Vexo vos sonreír, pero non vos vexo contestar. Terían ou non terían? Deberían ter. Vou vos axudar na reflexión. Uns anos antes xa habían decidido que os negros de África non tiñan alma. Os negros non tiñan, os blancos sí, pero que os indios non eran nin blancos nin negros. Entonces, o tema complicouse. Estamos falando de religión? Non, estamos falando de cousas de comer. Porque se non tes alma non és un ser humano, és unha cousa. E as cousas compranse e véndense, polo tanto podían esclavizarte. Por eso decidiran que os negros non tiñan alma, para poderlos esclavizar e levar a América, e hubo un momento que, nunha reflexión empresarial moi elevada, pensaron, pa aquí imos gastar levando negros dende África, tendo indios aquí. Esclavizamos a estes, que son un pouco máis floxiños, pero no sitio dun metemos dous e xa está. Este debate acabou como o Rosario de Aurora, acabaron tendo razón os de sempre, os que mandan, o Papa e os reis, e os xesuítas foron expulsados de España, de Portugal e de todos os territorios das colonias. E os seus edificios quedaron vacíos. O colexio durante moitos anos foi un colexio público, a igrexa foi unha parroquia, o convento foi moitas cousas, de feito cousas curiosas, foi orfanato, orfelinato, foi fábrica de pantalóns vaqueros Lee, e hoxe forma parte do museo.
e onde está o edificio Castelao era a horta dos xesuítas, vale? Os xesuítas fixéronse fortes en Sudamérica, apoiando a loita dos indígenas. De feito, eu, nos grupos de escolares, sempre lle recomendo aos profes que lle poñan aos alumnos a peli de La Misión, para explicarlle un pouco o tema, e se os queren putear que lle poñan a versión en inglés, subtitulada, que fastidia bastante, vale? Pero, para min, e isto é unha discusión entre historiadores, que non sei se sabedes que os historiadores somos uns seres humanos que nos gusta discutir sobre tonterías. E unha das discusións máis grandes era, isto sempre vai de quen eran os bos e os malos, vale? Hai historiadores que din que os bos eran os franciscanos, hai outros que decimos que eran os xesuítas, e nadie apoia aos dominicos porque eses foron os que fixeron a Inquisición, entonces quedan fora da terna, vale? Pero para min os xesuítas aínda hoxe en día son a vanguarda da Igrexa Católica. De feito, alguén me sabería decir quen foi o último xesuíta asesinado por un goberno? O padre Llacuría, anos 80, Salvador, Teoría da Liberación. Tanto el como os seus compañeiros, sacerdotes e profesores da universidade foron asesinados por crear... Non vos podedes imaginar o traballo que me dá explicarlle aos nenos que significa a palabra víspera, aunque vos parece sinxelo, non o saben, o día anterior a San Bartolomeu, vale? Festa moi divertida, que se leva facendo dende a Idade Media e que só se perdeu en épocas de guerra ou de pandemias, vale? E por que lle facemos unha festa ao demo? Primeiro, porque somos moi festeiros, e segundo, é unha festa de por se acaso. Hai dous refráns en galego que o explican moi ben. Un di, Dios é bo, pero o demo non é malo, e outro día hai que pôr unha vela a Dios e outra ao demo, vale? Pois no caso de Pontevedra levámola á máxima expresión. Non éramos os únicos locos, vale? Fai pouco descubrimos que en Vilagarcía tamén se facía a festa do demo que se perdeu, e ali facíase a véspera de Santa Rita, vale? Debía ser unha tradición bastante extendida en Galicia, o de facerlle festas a tortilla de patacas e ao pulpo do Carballiño, ven de algo, vale? Veña, seguimos. Bueno, vamos a entrar agora na Sala Castelao, vale? O Museo de Pontevedra ten depositado a maior parte da obra de Castelao. A maior parte do que había no piso da Rúa da Oliva está no museo, mas logo, cando morreu, a súa viúva, dona Virxinia, cedeu ao Museo de Pontevedra o resto da súa obra. Na actualidade, hai algo máis de coleccionistas privados, algo máis do Museo Provincial de Lugo e unha pequena parte da obra, pequena en canto a cantidade, pero con moito valor simbólico, que aínda está nos centros galegos de Argentina e de Uruguai. De feito, esta semana vimos na prensa que o presidente da Diputación parece que iba a Argentina a negociar para que a derradeira elección do mestre volvera a Pontevedra. Pero na Sala Castelao temos unha selección, vale? Cada vez que se fai unha exposición deste tipo, hai un comisario que é o que decide o que se expón e o que non se expón. E eu creo que a cada galego se nos deran a oportunidade de facer unha exposición, cada un faríamos unha distinta, vale? Entón, temos que aceptar que hai alguén que tomou eso. Como vamos a facer agora? Vamos a entrar na sala e eu vou vos a dar 4 pinceladas da Sala Castelao, vale? Bueno, decíamos que toda a obra que hai na Sala Castelao é propiedade do Museo de Pontevedra. Mentín un poquito, vale? Esas 3 pinturas murais que temos aí non son do Museo de Pontevedra, son propiedade da Real Academia Galega, e Castelao fixoa para decorar o hall de entrada da Real Academia Galega que está na Coruña, na Rúa Tabernas, vale? Nalgún dos roteiros que fixen este ano, algunha profesora me dixo que estes cadros foran feitos para decorar o balneario de Mondariz. Pode ser, non o sei, pero está claro unha cousa. De estar en Mondariz saliron dali antes do gran incendio, vale? Entón, non o teño claro, e como moitas veces na obra de Castelao hai diferentes teorías, pero o que está claro é que o propietario é a Real Academia Galega, vale? O tema son os cegos, que é un tema moi recurrente en Castelao. Decía deles os meus irmáns os cegos, porque se identificaba moito con eles, primeiro por os seus problemas de visión, e segundo porque, como el, contaban historias. El escribía, e os cegos andaban polas feiras
cantando romances e vendendo romances, vale? Nesta vitrina central temos obxectos persoais de Castelao. Uns pins, a pluma, unhas gafas, ferramentas para traballar a madeira que se chaman gubias, e unha cousa moi curiosa, que é unha tapa dunha caixa de pinturas que ten un dibuixo dunha borriquita, vale? Ese dibuixo fixo Castelao como chuleta para acordarse de algo que observou no seu viaxe a Francia. No seu viaxe na Bretaña coincidiu ali a Semana Santa, e o Domingo de Ramos observou unha procesión que lle gustou moito, que é que salía Xesús montado na burra e os nenos iban detrás pegándolle con ramos e con palmas. Os que sodes de Pontevedra recordaravos algo. A borriquita de Pontevedra, que como empeza a nosa Semana Santa, vale? Cando chegou a Pontevedra propuxo ao Cabildo de San Francisco e aceptaronlle a idea, vale? Ademais, falando da Semana Santa, non sei se vos fixastes no cartel da Semana Santa deste ano en Pontevedra. É outro dibuixo de Castelao de Xesús montado na burra, e foi a primeira vez que as cofradías de Pontevedra fixeron un cartel no que o motivo central non era unha das figuras que salían en procesión, senón era este dibuixo de Castelao, e fixeron este ano como homenaxe ao ano que era, vale? Ademais, fixadevos que hai caricaturas de personaxes da época. A min gustame moito falar daquel señor que temos alá ao fondo, que ten pinta de ser un cura cabreado, e era exactamente eso, un cura cabreado, Basilio Álvarez. Cura agrarista e diputado, compañeiro no Parlamento Español de Castelao, e diputado que vos aconsello, se tendes tempo libre, que leades os seus discursos no Parlamento, vale? Ler os discursos deste home e comparalos cos discursos actuales confirman a teoría de que imos directamente á extinción. Porque este señor, aparte de ter verbo florido, era bastante incendiario. Non me gustan as comparacións, pero se este home tuvera Twitter, sería rufián. Por exemplo, vale? Ben, se vos fixades, a maioría dos árboles que aparecen nos dibuixos de Castelao son piñeiros, nunha época na que non había eucaliptos, e na que os árboles deberían ser carballos e castiñeiros, pero ele era de Rianxo. Entonces, ese que tendes aí é unha paisaxe típica de Mariña, do Morrazo, do Barbanza ou do Salnés, vale? Este que tendes aquí é un dos cadros máis típicos de Castelao, o neno das piñas. É unha profesión que había, os nenos subían aos piñeiros para apañar as piñas e vendelas como combustible. De feito, o último cartel que fixo do antroido Quico da Silva foi baseado nese cartel de Castelao, no que cambiou ao neno por don Perfecto Feixó subido no piñeiro e o loro Robachol revoloteando entre os piñeiros, vale? E o que temos ao lado, que ten pinta de ser un pino de Navidad, non é un pino de Navidad. Fala dunha tradición pontevedresa que é a procesión do viático, vale? Os que teñades cultura religiosa, estudiastes en colexios de curas, sabedes que se di que hai 3 xoves que brillan máis co sol: Xoves Santo, Corpus Christi e o Xoves da Ascensión. E esta tradición en Pontevedra é o domingo anterior ao Xoves de Corpus Christi, ten unha parte civil e unha parte religiosa. Na parte civil reúnense as 3 autoridades da cidade: alcalde, cura de Santa María e presidente do gremio de mareantes, e almorzan xuntos, con algo que non podemos considerar dieta mediterránea, pois toman pan de millo e aguardente. E logo, o cura de Santa María, que é o que aí está reflexado, saile a dar a comunión aos enfermos da súa parroquia. Vale, Castelao gustaba moito desta tradición e deixou unha reflexada. Seguimos por aquí. Bueno, o álbum Nós, o do Fallado, vale? Este que está aquí. O álbum Nós, un álbum. Foron viñetas individuales que se crearon para revistas ou para xornais, e o que hoxe en día consideraríamos o humor gráfico dos xornais. Quico da Silva, o Bichero, o Carrabouxo. Pero claro, cando falamos de humor gráfico e vemos estes de Castelao, ás veces encolles no seu estómago. Pero bueno, o outro día solucionou unha vida a Quico da Silva cando dixo nunha entrevista que o humor era unha cousa moi seria. Entonces xa nos pode valer o tema.
son sobre todo viñetas críticas. E eu, créedeme, fago sempre, non é hoxe por ser o día que é, sempre falo desta que temos aquí. E entenderedes porque vos digo, unha señora moi maior que levou ao lombo un ataúde coa palabra lex, lei en latín, coa frase como pesa e canto fede, como pesa e que malcheira. Despois do que pasou o 20N, explicación ninguna, pero vou vos a decir a explicación que lle dou sempre aos chavales, que non é o que vos estades pensando que pasou o 20N, e sempre lle explico esta viñeta coa sentencia da manada, vale? Explícolle que é unha sentencia no que un xuiz animaliño decidiu non condenar a 3 violadores porque a violada non había dito as suficientes veces que non. Pero, curiosamente, daste conta que a veces os nenos perden as referencias. E o outro día sorprenderonme moito porque non coñecían a sentencia da manada, pero un dos chavales díxome: lo de Dani Alves. Entonces dixen, parece que as referencias ainda se manteñen, vale? Pois o que nos conta Castelao nesto fálanos de sentencias judiciais inxustas, que non debería ir nunca na mesma frase, pero por desgracia ainda hoxe vai, e cos chavales, se me poño filosófico, hai outro tipo de sentencias inxustas que lle podemos falar dun árbitro dun partido de fútbol, ou do que fixo o xurado no Benidorm Fest cando foi o das Tanxugueiras, que tamén foi unha sentencia judicial diferente. Fixádevos que hai moitísima cartelería en toda a obra de Castelao. Por qué? Porque estamos falando dunha época na que a maioría da poboación era analfabeta, vale? E habíalle que explicar as cousas con imaxes. Temos, por exemplo, un cartel das festas do Apóstolo, que un ano lle encargaron a él. Este é un cartel para vender o seu libro Memorias dun esquelete. Se lle cambiamos isto por unha lata de Coca-Cola, cumpliría perfectamente. E este daqui a min dame xogo para outra cousa. Daqui para arriba, que vos ven á cabeza se vedes esta figura? A min o primeiro que me pasa é que non podo mirar aos ollos porque me mareo, vale? Ten ese xogo cos 4 ollos que mareame. Pero que vos suxire? Se non superades que é de Castelao. Cartelismo ruso dos cartelistas rusos despois da Revolución, de libro, vale? Este cartel é típico das vanguardas europeas e sobre todo dos cartelistas rusos. Iso quere dicir que Castelao coñecía o que se estaba facendo nas vanguardas europeas da época, vale? E este que temos aquí, estou moi cabreado. Estou moi cabreado porque o outro día presentamos en Barro un cartel da fundación, unha exposición da Fundación sobre Castelao, e aparecía este cadro e no pé do cadro poñía cartel de Isaac Díaz Pardo para a campaña do Estatuto. Este debate lévase dado durante moitísimos anos. Este cartel era de Castelao ou de Díaz Pardo. Sabemos ler? E sobre todo, fixádevos na grafía, é Castelao 100%, e sobre todo vou vos dar outro dato. Cando o vin cabreime moito, collín o móvil, e fixen que facedes todos vos que é preguntarlle a San Júge, que era data de nacemento de Isaac Díaz Pardo. Ano 1920. Data do cartel, 1935. Realmente creedes que un neno de 15 anos ten capacidade reflexiva para facer este cartel? Non digo capacidade artística. Quero dicir, é capaz un neno de 15 anos de pensar este cartel? Eu creo que non. Vale? Cartel, non vou a seguir co debate, para min é de Castelao. Cartel que se fixo para apoiar a campaña do Estatuto de Autonomía, vale? Nunha época na que vos dixen que non sabíamos ler. Se a población non sabía ler, podes entender o mensaxe perfectamente. Unha señora que polo vestido é galega, estálle dando de comer a unha vaca que polo vestido é rubia galega, e quen lle está sacando o rendimento, o leite, el lucro cesante que dicen os economistas, é un señor que moita pinta de galego non ten. Para que remate esta vergonza, vota Estatuto, vale? Aos chavales sempre lle explico que isto poñémolo á altura de a última vez que hubo eleccións que les recorden, no que apareceron as farolas e os póster da luz cargadas de carteles coa foto dun señor que che pode caer mellor ou peor cun lema máis ou menos acaído. Polo menos naquela época eran imaginativos a hora de facer cartelería, vale?
E agora xa cambiamos, pasade para detrás da línea, por favor, pasamos a isto que teño detrás, vale? Tendesme que creer, esta parte de aquí é a máis difícil para min de explicar con escolares. Tendes que pensar que a facer o roteiro Castelao veñen nenos desde cuarto de XB hasta segundo de bacharelato. Aos de segundo de bacharelato se les supone, pero aos de cuarto de XB hai que explicar isto que temos detrás. Complicado. Estampas da guerra, vale, sempre lle fago un xogo. Sempre lle digo, imaginade vos que sodes un grupo de alumnos dun instituto sueco. Digo sueco porque somos todos altos, rubios e cos ollos azules. Que non sabemos absolutamente nada da historia de España. Se cumprimos estas premisas vendo estes dibuixos, que nos ven a... que nos suxire? Está vos suxerindo en voz baixa, a miña intención era que vos suxerira en voz alta. Suxire medo, suxire angustia, suxire terror, suxire pánico, son as estampas da guerra, evidentemente. Por primeira vez na historia están ben organizadas cronolóxicamente, estas son de principios da guerra, aquelas dalas son do final. Vedes ben a diferencia, a tonalidade, canto máis avanza a guerra, máis negra é o dibuixo, vale? Porque tamén máis negro era a situación da poboación civil e do goberno da República. Castelao, que intentaba denunciar aquí é o que pasa en todas as guerras, as barbaridades que os exércitos fan sobre a población civil, vale? Hai algúns historiadores que falan da influencia das pinturas negras de Goya. Eu tampouco me quero poñer filosófico, vale? Unha guerra civil xa tiñamos bastante sin recurrir a Goya, me parece a min, para que Castelao chegara á conclusión de cargar as tintas, vale? Pero bueno, que o quere interpretar en plan goyesco tamén pode facelo, vale? Seguimos por aquí. Bueno, 4 dibuixos máis de cegos, tema recurrente en Castelao, como vos decía. Nesa esquina de aí, referencias á obra de Castelao, á obra de teatro Os vellos non deben namorarse. Non só Castelao, senón toda a xente de xeración nós intentou facer co teatro un compendio de todas as artes. E que quere decir este palabra tan cursi que me acabo de largar? Que intentaron meter no teatro todas as artes. Castelao non só fixo os textos, senón tamén os decorados, os vestuarios, música e letra das cancións, e interpretaban o teatro casi un pouco visto como o cine, vale? Quen levou isto casi a modo cine foi Valle Inclán, en Luces de Bohemia, que non sei se recordades os que lestes Luces de Bohemia, que estaban nun velatorio vendo un cadaleito, e nese momento vese como brilla un dos clavos do ataúde. A ver como faz ti eso en teatro. En cine é posible, pero en teatro é bastante difícil, vale? Na vitrina de aí temos referencias ás obras de Castelao, os dous de sempre, Cousas, Retrincos, e tamén os estudios dos cruceiros, as cruces de pedra na Galiza e na Bretaña. E na vitrina pequena temos un libro de Castelao, O sempre en Galiza. Levouse moito traballo ao longo da historia en intentar diferenciar o Castelao artista do Castelao político. Para min é un error, é a mesma persona, non podemos disocialo, vale? Tendesme que creer que se vos digo que costou Dios e axuda que houberon sempre en Galiza na sala Castelao do museo. E podome colocar unha medallita, peleeino durante moitos anos para que aquí houberon sempre en Galiza, porque eu sempre que decía que o Castelao político era a mesma persona que o Castelao artista. Costou moito e intentouse moito agochar, e eu, cando falo desto, gústame recordar as instruccións que dende o goberno franquista se dou aos xornais cando morreu Castelao, nos que se lle dixo que non se podía publicar a morte na portada, tiña que ir nun breve interior,
e se podía falar do dibuixante e escritor, pero se falaba da súa tarefa política era para decir que estivera engañado, vale? Por eso aguantou moitos anos na transición e se intentaba agachar ese libro sempre en Galiza, que, iba a dicir, é considerado, non? É a Biblia é o ladrillo fundacional do nacionalismo e do galeguismo, vale? Libro que foi publicado en Uruguai e que estuvo prohibido durante moitísimos anos en Galicia e que viña de tapadillo para aquí. E xa para rematar os dibuixos de negros de Castelao. Rematada a Guerra Civil, Castelao saliu ao exilio, primeiro estuvo en Francia e logo marchou a América. Estuvo casi sempre en Argentina e en Uruguai, pero pasou unha pequena época en Cuba e en Nova York, e cando fixo esa viaxe fixo estes dibuixos de negros. Por estes dibuixos deronlle un premio que foi ser nomeado amigo das Sociedades Negras de América, vale? Este negro de aquí e este de aquí son dous negros en Nova York, e os outros son en Cuba porque vos lo dixo eu. Que se vos digo que están en Camerún, en Nigeria, en Angola, en Mozambique, home, a roupa imprime caribeño e as palmeras tamén. Pero vedes a diferencia, verdad? Os negros de Nova York están totalmente desarraigados e os negros de Cuba están mantendo as súas tradicións. Como chegaron os negros a Cuba e a Nova York? Como chegaron? Vale, os chavales normalmente dime en patera, pero chegaron como esclavos, vale? Eu non quero decir con esta reflexión que os esclavistas cubanos foran mellores personas que os esclavistas neoyorquinos, pero sí quero decir é que as sociedades negras adaptaron moito mellor a Cuba que a Nova York. E probade a facer o xuviaxe e de Harlem e veredes o desarraigo dos negros no barrio de Harlem e da Habana e vedes un negro pola rúa e decides, home, un cubano negro, vale? Uns anos antes tivo esta mesma reflexión outro intelectual español, Federico García Lorca. Fixo a mesma viaxe e fixo un libro de poesía, Poeta en Nova York, para min dos mellores libros de poesía da literatura española, no que chegou á mesma conclusión. Todos os poemas falan do desarraigo dos negros en Nova York e hai un poema final que se chama Son de negros en Cuba. E nese poema final aparece por primeira vez o baile, a música, a festa. Só lle faltou meter uns mojitos para que fora Cuba en estado puro. Vale? Se os dous intelectuales españoles chegaron á mesma conclusión na mesma época, algo de certo habería. Vale? Bueno, pola miña parte aquí na sala nada máis, 5 minutos, xa vos dixen antes que de 5 di 7, baixades por grupos polos ascensores, pero vos abaixo, vale? Praza de Mugartegui, porque ese día o Pazo de Mugartegui, para min o palacio urbano mellor conservado da cidade, palacio que foi feito por unha familia de industriais vascos que viñeron a Pontevedra a montar fábricas de conserva de peixe, vale? Logo falaremos do peixe e da conserva. E Praza da Pedreira, porque de que estarían feitas as casas na Idade Media? Error. Madeira, barrotillo de cal, palla de barro, adobe, eran materiais moi perecedeiros e non era na Idade Media a pedra o material básico das cidades. Foi pouco a pouco facéndose unha cidade de pedra, pasaron séculos. E durante todo ese tempo traballaron aquí nesta praza os canteiros picando a pedra. Por eso se chama a Pedreira, vale? Imaginádevos o ruído que habería nesta praza con todos eses canteiros picando a pedra. De feito, o roteiro do que vos falei antes dos bolechas remata aquí. E o que fago cos nenos é que a veces consigo que me fagan caso, que estean quietos, calados e que me escoiten, e cando consigo facer mando sentar no chan, pechar os ollos, e da mochila saco un punteiro e un martillo. E poñome a golpear no punteiro, que nos nenos non se pode, para que se dean conta do ruído que habería aquí, vale? Comparado con isto, remanso de paz acústica da cidade onde os haxa, e comparado con outras plazas que deberían ser silenciosas, como a Leña, que hoxe está chea de terrazas de palomas e de nenos correndo detrás deles, vale? Nesta parada tendes un texto que puxemos a adrede aquí, que se chama Sabela. Coñecedes o texto? Porque tamén queríamos falar un pouco da parte humana de Castelao e que os adolescentes descubriran que Castelao era un ser humano,
como todos os estudiantes, no verán volvía a Rianxo, iba ás festas e bailaba con mozas. E Isabela é esa peixeira que o recoñece volvendo a Rianxo sendo diputado e cando o ve pasar di o meu bailador, vale? De feito, outro día, a conta deste texto e a película que se estrenou fai pouco tempo, tal, alguén me tirou da lingua polo o pouco picaflor que era Castelao, vale? Os persoeiros temos que desmitificalos, vale? Todos sabemos que tiña a súa vida e que facía o que podía como a calquera de nós, vale? Moitas veces desmitificar os persoeiros tamén é importante e, sobre todo, valorar as persoas no momento histórico no que vivimos. Hoxe veño dunha comida e coincidiume ao lado un anarquista que me decía que un dos seus graves problemas cando empezou a militar no anarquismo é que alguén lle dixo que Durruti durante a Guerra Civil non facía a comida ni lavaba a louza. Entonces a él caíuselle polo chan un mito. Os mitos temos que ser nós os que nos encarguemos de desmitificalos, sobre todo para que sean creíbles, vale? Xa me pasei 3 pueblos, veña, vamos. No que, como todos os escudos nobiliares, dentro do círculo están as armas da familia, que naquela época sabedes que os nobles, en vez de escribir os apelidos, utilizaban as súas armas para renombrarse nos escudos. Non me preguntedes o día que deron os escudos eu non fui a clase, é moi difícil de escribirlos, pero ademais, os Mariño de Lobeira utilizaban a figura da serea. Castelao coñecía este escudo porque viviu aquí, nesta rúa, pero xa o conocía de Rianxo. En Rianxo está o Pazo de Viturro, que ten o escudo, e está a iglesia de Rianxiño, que tamén pagaron os Mariño de Lobeira, que tamén ten este escudo, vale? E el fixo, que me veu de maravilla que me puxeran o cartel ali ao lado, ese cartel que ten dentro da bandeira, que parece que o fixeron a adrede por roteiros, no que aparece a cabeza e a cola da serea, dentro unha fouce e unha estrela e a lenda de nantes mortos que escravos. Por que utilizou Castelao a figura da serea? Porque era de Rianxo, vale? Pensada a importancia que ten o mar para un pobo mariñeiro como Rianxo, a pesca, a conserva, e ademais naquela época decíase que todo o bo entraba polo mar. As remesas de diñeiro, a cultura e as novas ideas. Hai quen decía que as enfermedades tamén entraban polo mar, que tamén é certo, vale? E el tirou do animal máis mitolóxico que ten o mar, que son as sereas, como imaxen de Galicia. Facendo este roteiro o ano pasado, veu o Instituto de Rianxo e cometín o sacrilexio de decir que as sereas non existen. E un alumno díxome, detente, que ti non as viras non quere dicir que non existan. Eu desde aquela deixoi a dúbida e vos pensaredes o que queirades. Bueno, a ver se damos competido co volumen da terraza, vale? Praza de Méndez Núñez ou Praza da Herba. Praza de Méndez Núñez, porque esa casa de aí é do famoso mariñeiro pontevedreso Almirante Méndez Núñez, e Praza da Herba, porque aquí se vendía erva, vale? Isto acaba sendo un chiste bastante recurrente a partir de cuarto da ESO, cando lle preguntas para que valía a erva, vale? Hasta cuarto saben que a erva a comen os animais, a partir de aí xa se lle meten outras cousas na cabeza. Na cartela pon erva con V, e hai xente que di, no, é que en galego antigo se escribía con V, mentira. Pero quen facían as cartelas eran os canteiros, e cobraban por letra. Tendes que entender que unha V é moito máis fácil de facer con unha V, entonces tiraron pola rápida e facíao con V, vale? A ver, pregunta de nota. Pontevedra ten mar? A cidade? Vexo vos moi faladores a todos. Ten ría, polo tanto ten mar. O que non ten nestes momentos Pontevedra é porto. Ten eso que ten aí, que moi porto non é, e o porto de Pontevedra hoxe está en Marín. Pero Pontevedra conseguiu ser a cidade máis importante de Galicia gracias ao mar. Por dúas cousas, era o porto máis importante do norte de España a nivel pesqueiro, o gremio de mareantes tivo tanto poder que das súas ganancias apartou unha parte para facer a Basílica de Santa María, pescábase moito máis do que se consumía, entonces por eso viñeron os Mugartegui e outras familias facer fábricas de conserva de peixe,
e tamén era un importante porto comercial. Desde aquí exportábase para o norte de Europa a carne de Lugo, os cítricos galegos, ou unha cousa que nos doi bastante aos de Rías Baixas, que é asumir que o viño que estaba de moda naquela época era o Ribeiro, non o Albariño. Vale, o viño do Ribeiro produces en Ribadavia, provincia de Ourense, e digan o que digan, en Samil Ourense non ten mar, verdad? O mar máis cercano que temos a Ribadavia é Pontevedra. O viño entraba na rúa, na porta de Santa Clara, ou Porta do Viño, chegaba aquí e esa rúa chamase a tonelería. Aí facíanse os tonéis de madeira e o propio tonel cargado de viño iba rodando ao fondo á esquerda, sabedes que está a Praza do Peirao, vale? A seguinte rúa que ven a partir desta chamase Rúa do Peixe Fritido, porque en calquera porto do mundo, ao lado do porto sempre hai unha rúa de tabernas mariñeiras onde dan peixe, viño e peixe frito, vale? Veña, seguimos. Rúa que se chama a Rúa Real ou Rúa do Rego. Rúa Real porque era a principal arteria da Pontevedra medieval, cruza Pontevedra de norte a sur e é o camiño portugués a Compostela. E Rúa do Rego porque tiña un rego que serviría para... Aquí a resposta é sempre para regar, pero non. Servía para a auga sucia, vale? As cidades na Idade Media tiñan varios problemas e un dos máis graves é que eran moi porcas. E a suciedade producía ratas e as ratas producían enfermedades. De feito, é moito máis fácil explicar isto logo do Covid, porque xa todos os nenos saben o que é unha pandemia. E poderlle falar da peste negra. Enfermedade que se produxo porque a cidade estaba chea de basura. Nesa porquería vivían as ratas e as ratas tiñan a peste, pero tamén tiñan pulgas, e as pulgas saltaban aos humanos e contaxiábanos, vale? Hai historiadores que falan que a peste negra en Pontevedra matou un 60% da poboación e se solucionou non con vacunas, senón se solucionou con selección natural. Os máis fortes crearon defensas para saltarse esa enfermedade. Unha vez que rematou a pandemia, Pontevedra empezou a traballar en solucionar eso. E empezou nesa rúa facendo un rudimentario alcantarillado. Fixo un rego polo medio da rúa, a xente cando tiña agua sucia avisaba primeiro, a agua va, caía no rego e directamente ao río. Era ecolóxico? Non. Tiña depuradora? Tampouco. Pero era o menor dos males porque polo menos sacaba esa porquería de dentro. Pontevedra foi a primeira cidade que se empezou a preocupar polo saneamento e por outra cousa básica para vivir nunha cidade que é fornecela de agua potable, vale? Daí a Fonte dos Tornos, a Fonte da Ferrería, mesmo a Fonte da Moureira, que era o barrio dos pobres, que desde moi pronto tuvo a súa fonte propia, vale? Veña, seguimos. Sempre que pregunto o que é a Rúa da Pichelería, os chavales non teñen nin idea, acabo lle dicindo que era onde traballaban os picheleiros, que tampouco lle arregla a vida, díjolle que os picheleiros eran os que facían picheles, seguimos na mesma, pero se lle dixo que un pichel era unha xerra grande de lata, xa podemos empezar a avanzar, vale? Os picheleiros eran os latoeiros, os que facían utensilios metálicos e que logo evolucionaron a prateiros e orfebres e a cibecheiros. De feito, o apodo dos de Santiago é picheleiros, porque pensade cal é a plaza de praterías en Santiago. Unha das da catedral das importantes. De feito, os plateiros en Santiago teñen os seus locales debaixo da catedral. Cedeuselle unha parte da catedral para facer os seus negocios. Por qué? Porque había un arcebispo, unha catedral e moitos peregrinos que demandaban obxetos de plata, de orfebrería ou de ouro para decorar a catedral e para que despois viñera o electricista mangalos. Vale? Este chiste non funciona xa. Perderon o concepto os chavales de quen era o electricista da catedral, vale? Vos ainda vos fixo gracia, pero ele xa directamente descataloguei o chiste xa fai un par de anos. Vale, en Pontevedra o gremio non tuvo tanta evolución, pero se hai algún PTV por aquí entre nós, se hai algún pontevedrés de toda a vida, e eu non me considero que son de barro, pero recordo nos anos 80 dúas platerías artesanais aquí no final, alguén a recorda? Esa foi a última que pechou e esta foi a anterior. Eran dous talleres de elaboración de plata, vale? Non eran hoxe, as platerías están en Michelena e en Peregrina, porque o que necesita unha platería hoxe en día é vender, e por eso están ali. Pero cando eran talleres
de elaboración, os dous últimos mantivéronse no final desta rúa, vale? Veña, seguimos. Bueno, vamos a intentar interferir co concerto o mínimo posible e falar só de que estamos nas 5 rúas, praza na que está o cruceiro das 5 rúas, vale? Castelao foi a persoa que mellor estudiou os cruceiros da comarca de Pontevedra. Ese estudio apareceu reflexado nun libro As cruces de pedra na Galiza, e este cruceiro está dibuixado ali, pero non pon cruceiro das 5 rúas, pon cruceiro de Estribela, vale? Este cruceiro estaba na praza de Estribela nos anos 30, formaba parte conxunto xunto cun hórreo, e no ano 1939 a algún animaliño se lle ocorreu facer unha tirolina entre o cruceiro e o hórreo, e pasou o que tiña que pasar, que partiu. Vides que por ali polo medio ten un ferro? Vale, no medio do fuste, encima do último santo, hai un ferro, como unha grapa. Trouxos ao museo a arranxar e nunca máis se volveu a levar a Estribela. Os veciños de Estribela reclamaron o cruceiro, a escola de canteiros fixo unha copia e levouno para Estribela, que é o que está hoxe ali, vale? E hoxe en día siguen reclamando o original e que traen a copia para aquí. Segundo cruceiro que vemos dentro da cidade, segundo cruceiro que está mal situado, porque os cruceiros non estaban dentro das cidades, vale? Os cruceiros estaban nos cruces dos camiños. Se vemos un cruceiro dentro dunha cidade, ten dúas opcións: ou se trouxo para decorar a cidade, ou donde está ese cruceiro agora antes non era cidade, vale? O único cruceiro que está no sitio orixinal é o da Praza de Santa María. E se tendes claro como é, xa vos dades conta que é de estilo brutalista, que non ten nada que ver cun cruceiro clásico, vale? Pois, todos os cruceiros que hai dentro de Pontevedra están cambiados de sitio e máis ou menos sabemos de onde viñeron, vale? Bueno, seguimos e deixamos aos artistas. Bueno, Teatro Principal, Liceo Casino, ocupa o antigo solar da igrexa de San Bartolomeu Vello. Sabedes que ali é unha capela, a virxen que está no exterior é unha das virxes da portada románica da igrexa de San Bartolomeu, e hai algunha escultura máis guardada nos baixos de Santo Domingos, vale, nas ruínas. A relación de Castelao co Teatro Principal era evidente. Se dedicaba a temas culturais, aínda hoxe en día, cando en Pontevedra lle queremos dar un rango de importancia a unha actividade cultural, taémolo ao Teatro Principal, pa canto máis daquela, e ademais el xa conocía o teatro da súa época de estudiante, porque aparte de estudiar medicina foi membro da Tuna de Medicina, e a Tuna viña todos os anos aquí a facer un espectáculo, vale? E o Liceo Casino ten unha historia moi chula relacionada con Castelao, que é que o fillo de Marqués de Riestra organizou unha cea para 80 personas para a alta sociedade de Pontevedra. En vez de facer o que faríamos todos nós hoxe en día, que facer un grupo de WhatsApp para convidar, o que fixeron foi encargarlle a Castelao que en cada convite fixera a caricatura do convidado, vale? Hoxe o Museo de Pontevedra conserva esas 80 caricaturas e conserva a Pontevedra vista por Castelao, vale? É moi chulo velo e sobre todo é moi chulo que pensaba de algúns personaxes, vale? Aproveitou a ocasión por seus enemigos políticos afondar moito na crítica, vale? Vemos que aproveitaba calquera ocasión para facer política, vale? E vamos que nos queda unha última parada. E porque onde están estas 4 casas estaban as torres arcibispais, as torres do señor de Pontevedra. As cidades na Idade Media podían depender do poder de dúas maneiras. Se dependían do rei eran de realengo, se dependían dun señor eran de señorío. E Pontevedra tivo a mala sorte de ser de señorío. Por que digo mala sorte? Porque o señor solo vale para cobrar impostos e impartir xusticia. Entonces, canto máis lexos estivera, mellor. Se o teu señor era o rei de Castela, estaba en Castela. Se, como no caso de Pontevedra, o teu señor era o arcebispo de Santiago, e había un problema, presentábase aquí co exército en horas para apagar calquer tipo de revolta. Como foi a revolta irmandiña, que tirou as torres e o señor obrigou a levantalas despois, vale? Eu decía que nunca máis, cando se tirou non se deixou unha sola pedra, engañeime. Cando se levantou a praza, debaixo apareceron as mazmorras e o foso, que hoxe se poden visitar, por alá polo fondo o cita o Centro de Interpretación das Torres, vale? Esa rúa chamase Rúa da Amargura.
E chamas así porque a última casa, a man esquerda, é a casa da Santa Inquisición na cidade de Pontevedra. Sabemos o que é a Inquisición, sabemos para que valía, o da amargura está clarísimo de por que se chamaba así, vale? E xa, por último, temos a estatua de Castelao, estatua feita en bronce no ano 1980. Se non hai ninguén de Rianxo cerca, digo que foi a primeira homenaxe que se lle fixo a Castelao en Galicia logo da Guerra Civil. Se hai alguén de Rianxo, digo o mismo e discutimos. E por que discutimos? Porque esta estatua foi feita no ano 78. Non lle deron permiso para poñela en Pontevedra, marchou para Cangas. No 79 fixo esa de Rianxo. E no 80 veu esta para Pontevedra. Entonces todos temos razón. Pero que sepades que o que si ten casi igual que a de Rianxo é como se pagou esta estatua. A de Pontevedra fíxose por suscripción popular, pedíndolle diñeiro aos pontevedreses que pagaron cartos para facer esta estatua. E quen recolleu ese diñeiro foi unha asociación que se chama Amigos da Cultura. A Asociación Amigos da Cultura, vale? Remataría así, pero gustaríame deixarvos unha frase como colofón que descubrín nun destes multitud de actos que se fixo este ano polo país adiante, fun a Moraña. Había dous historiadores sentados na mesa e un deles falou sobre o mitin pro estatuto que Castelao había dado no mismo local no que estábamos facendo o acto actual. E curiosamente, a ese acto había asistido a bisaboa do historiador que ele aínda coñecera. E fixolle unha pregunta que foi: a boa, como era Castelao? E a boa dixolle: Castelao era un home alto e guapo que falaba como a nós. O de alto e guapo é medible, pero o importante neste caso é o de que falaba como a nós. E o historiador comparaba un pouco o que falaba como a nós con outros membros do Partido Galeguista, que isto non é meu, dixo el, dixo comparalo cos pijos de Ourense. Vale, o outro día repetino, sin decir que a frase era dele, cascaronme hasta no carné de identidade. Entonces agora que o historiador de Moraña se arregle co que dixo, vale? Pero que vos quede claro, alto e guapo que falaba como a nós. Por eso mantivo tantos anos no pobo galego despois da súa morte aínda a referencia a Castelao. Nada máis, moitas gracias, pódese facer mellor, pero máis rápido prometo que é imposible.